Os pagos con tarxeta comezan a gañarlle a partido efectivo. Cada vez máis xente opta por isto pola comodidade que lle supón non ter que empregar diñeiro físico. Os pagos con tarxeta e Bizum aumentan case un 9% en España. Cada vez máis persoas empregan estes medios por un motivo claro. É máis cómodo, realmente, sí. Pois andar todo o día no caixeiro, para arriba, para baixo, é máis cómodo, sí. Máis cómodo. Non tengo que controlar lo que tengo dentro cando vou a comprar algo. Comodidad a la hora de los cajeros y eso, pues que cada vez hay menos cajeros y te es más fácil pagar con tarjeta. Isto non significa que o efectivo estea desaparecendo. Hai quen, aínda que sempre pague con tarxeta, leva diñeiro físico na carteira por se acaso. Digo sí, poco, menos de 50. Muy a menudo, por la comodidad también, porque a la hora de hacer cuentas o tal, es mucho más cómodo dividir y con el Bizum todo el mundo lo tiene encima. Casi nunca, nada. Que si hay que llevar algo siempre, porque no en todos lados puedes pagar con tarjeta. Levo porque a mellor unha cousa de 2 euros ou 4 euros, pois se pago en efectivo. Ahora se son das 8, 20, 20 e tantos euros, pago con tarjeta. Bizum, a outra alternativa de pago telemático, levános gañando cada vez máis popularidade. A rapidez das transaccións e a comodidade de poder facelo dentro do teléfono fan que os seus usuarios o empreguen case todos os días. No, cosas de familia, algún regalo en común ou así, pago mi parte por aí e acabo. Foi comodísimo, arre carai. No momento, ademais, a min é super cómodo. Son moitos os locais que dispoñen de datáfono e mesmo Bizum como opcións para pagar, algo ben recibido polos consumidores. Aínda así, hai quen cree que os que non o posúen deberían telo. Home, que realmente é cómodo, pero bueno, se xa teñen para pagar con tarxeta, perfecto, se non Bizum, pero poder ter alternativas, sí. Datáfono vale, Bizum non. Non lo veo tanto. Sí, deberían estar máis obligados a ter, porque vas a unha comida ou calquer cousa, ao mellor son 70, 80 euros e non andas con eses cartos no bolsillo. Eu polo menos, vamos.